aplauso.
froito que nutre, calma a túa sed, a sombra caimosa que te cobisa dos calores do sol, o refuxo bondadoso dos pasados, caderan cos seus cantos as túas voces. Fermosura, paisinaxe,
pero es tan bonita y simpática, no me rara, soy diferente. Mira tu pelo, no me raro, soy diferente. Ojalá voy a ver algo más y te me encanta. Buen día, Carolina. ¿Vienes de dar un paseo? Sí, ya estamos en Guadalajara. Ahora vengo yo de Rusia. ¿Qué te trae por aquí? Una vez me podías dar algo nuevo. Entonces de mis peines y compré mis pasteles. De todos esos vecinos Navidad y proceso, los juegos de colorines son tan ricos. Sí, el dulce frío de esta mañana.
Capisce che la vita o antes non andrei a magari. Claro que no me voy a entregar.
nubes vermellas, la valla saliente, tienes muy despistado. Pero que no va a guiar, en blanco, rojo y vermello. Antes de los preciosos torres españoles. Marcha contra la pintura, que no manche a la templa. O finalista del primer ciclo es Bryce Gonzalo Moreno. González.
Benvenidos ao Festival das Letras Galegas, que este ano adicamos a Carlos Casares e preparamos con moito cariño para todos vos. Deseamos que vos guste e, sobre todo, que disfrutedes moito das nosas actuacións. Presentamos un traballo feito polas alumnas e alumnos de sexto sobre o autor deste ano. Bueno, este é un traballo feito polos rapaces de sexto, entón queren enseñárvolo. Para comenzar, os alumnos de tercero A representarán unha historia feita por eles mesmos de Toribio Ayuda a Andy Warhol. Una mestura entre poesía e teatro que vos vai encantar. Imos darlle un fortísimo aplauso porque o van facer fenomenal.
Rafa Anticuarta. Era de nosa idea que nos vai inventar a historia e desde titulada Toribio axuda a Anticuarta. Esperamos que sexa do vosso agrado. Comentaban presentando os personaxes de serie de conto de Felipe. Este é Toribio, gusta de inventar, sempre cousas novas e un non parar. Se algún problema tes, non penses en chamar, el está disposto sempre a axudar. Toribio ten un lápiz, é moi especial, o que con el debuxe vai ser moi real. Esta nena está boa amiga de Toribio. Ela botalle unha man sempre que precisa. Cuidado que aquí ven, o malvado profesor, chamase Smith e vive en Nova York. O seu lapislaro está dispuesto a robar calquera cousa do mundo só por volar. Menos mal que Toribio conta tudo. Vamos a parar tomar. Se disparates en mis vas, no te has de preocupar. Aquí está uno que sus males volarán. Si no sabes inglés, francés o alemán, ponte en Google e da chinés falarás. Ni hao. A esta hora que veces gusta de viajar, montada en un patinete, corres sin parar. Nesta historia ti verás a un pintor moi especial. Usa moitas cores e o seu estilo é pop art. Ardi é o seu nome, o árbol o seu apelido. Paso no mundo que queres saber como é que a trata de vaso a Jesús. Agora mesmo. Algo le pasa a mi barco. Mira. My pictures are disappearing. I don't know what to do. Tenemos que hacer algo. Tienes razón. My pictures are disappearing. I don't know what to do. ¿Qué están a decir, barco? Creo que necesita ningún. ¿Por qué no te esto nada más las frases de José Manuela? Excuse me, can you repeat it, please? My pictures are disappearing. I don't know what to do. Ah, ya entiendo. Digo algo. Que os escatos están a desaparecer como por arte de magia.
A continuación, los nenos de tercero B interpretarán Ritmo Sabroso, una obra instrumental e tamén cantarán a Horta de Balbina. Estad todos moi atentos, que xa vai comenzar. Animámonos cun aplauso.
cidade de Cores. Un teatro musical que vos vai sorprender. Esperemos que os guste. Tamén pedimos un aplauso para él. Bos días, son Carlos, vivo na cidade de Gris. Síntome só e triste. Eu son de Cores. Chego o día das letras galegas e o meu desexo é atopar unha cidade de cores con xente de cores para vivir feliz. Carlos marchou da cidade gris e camiñou un día e unha noite. Ata que chegou á cidade laranxa. Observa e di: Gústame! Bos días, somos as laranxas máis laranxas de todas as laranxas, da cidade laranxa. E logo ti, de quen ves esto? Non é laranxa. Son Carlos, da cidade de Gris. Busco o meu desexo para o Día das Letras Galegas. Atopar unha cidade de cores con xente de cores para vivir feliz. Vindes? Vai, che boa, así de repente. Bueno, logo daquela imos. Os tres marchamos da cidade laranxa e camiñaron un día e unha noite. Ata que chegaron á cidade azul. Observan o Gústame! Bos días, son a galiña pura cidade azul. E logo, vos de que vides esto? Non sodes azuis. Son Carlos e as laranxas máis laranxas de todas as laranxas. Buscamos o noso desexo para o Día das Letras Galegas. Atopar unha cidade de cores con xente de cores para vivir feliz. Ves? Vai, che boa, así de repente. Bueno, logo, daquela outra. Todas camiñaron un día e unha noite. Ata que chegaron á cidade branca. Observen e din: Gústame! Bos días, somos o Candriño e logo Crispín, da cidade branca. E logo, vos de quen vides sendo, non sodes blancos. Son Carlos e as laranxas máis laranxas de todas as laranxas e a galiña azul. Buscamos o noso desexo para o Día das Letras Galegas. Atopar unha cidade de cores con xente de cores para vivir feliz. Vindes? Vai, che boa, así de repente. Bueno, logo daquela imos. Buscando a cidade de cores, todos os amigos foron atopando novos compañeros de viaxe, como a Vento Ferido, a Toribio, o Bosol do Verán. De novo chegan á cidade gris. Carlos síntese triste, pero dáse conta de que xa non está rodeado de amigos de cores para crear unha cidade de cores.
Oiga. Un aplauso, por favor. Cortinas.
a despedida presentado. Ganador del tercero ciclo de primaria, Verónica Vázquez en Bar. Finalista do terceiro ciclo de primaria, Mariña Pérez Rodríguez. Un aplauso, por favor. Muchas gracias por venir. Picos a Corea.